esquerda no Parlamento tamén debería haber canles, debería abrir canles de participación. Está demandando xente, e se non abre a esquerda política, alguén o abrirá, porque xente quere participar, e non vale que lle digan que lle van a abrir canles de participación para esa democracia participativa cando cheguen ao poder. Non, abreo agora, abre canles para que a xente de maneira fluida teña opinión, e non teñan por que ser opinións de colectivos, senón opinións individuais ou de movimentos sociais. Empeza a xerar un parlamento paralelo, antitético existente.